É un prazer vervos con esta forza e con esta ansia. Estamos inmensamente agradecidos de todo este cariño que estades transmitindo, non só hoxe estando aquí, sino tamén toda a xente que non puide vir, e con toda esa xente que estamos falando, que estamos contactando, ou esa xente que incluso está contactando con nós e que nos está reclamando que necesitamos un concello para as veciñas e para os veciños. E case me debería de presentar hoxe aquí ante vós en taparrabos e con a lanza e máis con un arco, como un indio aborixe do Concello de Ames. O que pasa é que xa sabemos, como algunhas estades pensando, que o indio efectivamente é outro. O indio foi quen nos gobernou nos últimos 4 anos. Bueno, el e máis o seu colega, con quen todo iba ben hasta que se acabou o amor. Bueno, si Jesús Puente tuvera a cabeza en pé. Pois todo iba ben e ao final agora témolo repetidos. Non nos chegaba con aguantar un PP, que ora temos PP1 e PP2. Isto é como na escola, non sei vos, pero nós cando tiñamos cromos repetidos cambiábamos, quitábamoslo de diante, fora, veña, cambia. Eu creo que con estes tamén igual, tocou hora de ir para casa. Temos un concello maravilloso porque temos a forza e a ansia de querer e de necesitar medrar. É un concello que ten a necesidade de expandirse de dentro para fora, e tamén os aborixes acollemos con bo grado os da fora que veñen cara dentro. Supoño que sabedes que nos últimos 15 anos medramos o doble. Éramos apenas 14.000 habitantes hai 15 anos e somos casi 30.000. Pero non se notou. Non temos o doble de casas de cultura. Non temos o doble de servicios sociais. Non temos o doble de axudas á dependencia. Non temos o doble de axudas á xuventude, apoio ao deporte, apoio á cultura, unha programación cultural doble. Non existe nada deso. O pilar posto por Xosé Fernández cando houve a oportunidade do goberno compartido e de toda a equipa que lideraba Xosé. Nese momento asentáronse uns piares fundamentais de cousas que hoxe en día, desgraciadamente e infelizmente, temos que volver a soñar como se non existiran. A toda a xente que chegou ao Concello despois desa etapa, parecería sorprendente pensar que non había ninguna escola de música, que non había apoio ao deporte de base, que non había ni sequera apoio a ente social, non había ningún tipo de infraestructura para a ciudadanía. Conseguiuse asentar ese pilar, temos a semente colocada e está a puntiño de ser regada. Soñamos con iso no pasado e temos que coller impulso desde o pasado para soñar tamén no futuro.